Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O barco do pavor. Movo pandeiro, que aínda habemos de perder o barco. Stevie, estás seguro de que nos van deixar facer este cruceiro? O que non dou entendido é porque non confías en min, moldiño. Pois polo que pon aquí, para a familia do señor Mascarpone, apartamento 502. Manda, truco, ese carteiro non acerta co primeiro enderezo. Seguro que a compra que fixen en Apazón acabou no seu apartamento. ¡Com! ¡Mil bolocos! Quen comprou isto? Peite especial para 3 guechos de pelo. Non che fai ilusión ver a Xosi? Tamén vai estar no cruceiro. O certo é que van estar todos os nosos veciños. Todos, incluído... ¡Ei, ostentoso! Son Osmar. Como sexa. Señor Max, que agradable sorpresa velo aquí. Faced o favor de deixarme pasar, mozos. Non quero chegar tarde o meu primeiro día no posto. Que posto? Pois o de primeiro oficial do barco. Xa tes unha multa. Multa por entretelo primeiro oficial. Xa che dixen que ian estar todos. Hola, compañeiros. Osmar, esa cara de ferreiro. Imos ir todos de cruceiro, amigo. Anímate. Esa maleta ten que pesar abondo. Yo sí. Oh. Ay. Hola, mozo. Alégrome de verte. Oh, és un dos animadores do cruceiro. Non son Osmar, non son ningún animador. Vaya, que cabeza. És un dos mozos das maletas, verdade? Non tes pinta de ser animador. Cumpre co teu deber e deixa a miña maleta no camarote 42. Paréceme que non tes moito futuro, meu. Segundo os meus cálculos, o futuro deste barco tamén é negro. Non pode ser. Os nosos veciños gastaron os aforros para que viaxásemos con luxo. Creo que este barco é unha morea de... Chatarra Bella! Todos a bordo do Chatarra Bella! Derradeiro aviso de embarque! Benny, o barco é seguro. Non pode ser máis seguro, neno. Foi construído seguindo os planos do famoso Torranic. Home, xa estou moito máis tranquilo. E logo vos non sabedes o que lle pasou ao Torranic. Non sei onde se metería Josi. Non sexas cricas, Osmar. Non podes botar todo o tempo pensando en Josi. Seguro que a bordo hai outras mozas interesantes. A verá, pero Josi só hai unha. Segundo os meus cálculos, tes máis probabilidades de sair cunha gaivota mutante de 15 metros das que tes de sair con Josi. Oxalá te coma esa gaivota mutante de 15 metros. Lucy alporízase por calquera cousa. Blas! Ei, Bob, non nos contache lo que lle pasara ao Torranic. Non ten importancia. Imos subir a temperatura do forno. Quen me acompaña ao casino? Eu prefiro buscar a Josi. Osmar, xa estamos. Non hai quen ature esa teima túa. Xosi, Xosi. Hola, Xosi, son eu, Osmar, do apartamento 303. O mar está cheo de peixes, home. Non sei de que me falas. Eu non estou obsesionado con ela. Josi, Josi, Josi. Hola, Josi, son eu, Osmar, do 303. Hola, mozo, levaches má maleta? Non, son o teu veciño do apartamento 303. O meu veciño? Non teño veciño ningún. Vivo ao lado dunha parede con cadros. É hora de que marche pro casino. Deica logo. Por que non tenta la sorte, Osmar do camarote 303? Ei, veña, imos subir a temperatura do forno. Quen me acompaña ao casino? Agora falaches, moldiño. Segundo os meus cálculos, levar a Stevie ao casino non che é boa idea. Bobby, no mundo hai dúas clases de pans. Os que saben gastar os cartos e aqueles outros que non teñen ningún sentido do ridículo. 7 vermello. 3 veces seguidas acertando, Stevie. Ar, ar, ar. Son un pirata, Osmar.
Stevie está verdadeiramente ridículo con ese disfrace. Fíxate, ese mozo está rompendo a banca, non? Moita sorte ten. Osmar, vive no noso edificio, Josie. Quen? Ese. Está mirando para min, Stevie. Aposta un montón inteiro. 18 negro. Está seguro, señor? Dedicado a esa preciosidade. Dedicaronlle a seguinte aposta. Que maleducado! Pensei que me dedicaría a min. Gustan as vellas. No, Josie, espera! Fagan as súas apostas, fagan as súas apostas. 18 negro. O meu herói. Que chea de cartos fixemos. Os meus parabéns. Grazas, señor Max. Grazas, suficiente para pagar as infraccións de todo o día. As infraccións? Sí, foi o que dixen. Tes idade para entrar e xogar nun casino, Ocelote. Pois, que idade teño? Tanto dá. Josie, ignórame de cote, faga o que faga. Non digas iso, non é certo. Non. Tamén te despreza. Sabes unha cousa, Stevie? Estamos nun cruceiro. Ten que haber algo que poida facer para chamar a atención de Josie. Pensando ben, polo menos daqui non pode fuxir correndo. Karaoke cómico. Entra e pasa o ben. É moito! Ainda vou escachar. Isto é genial! Parade! Pero se nin sequera contei o chiste. A que non sabedes de onde é Pinocho? Non. De madeira! Como? Mi madriña, é o peor chiste que oín nunca. Vaya, que cabeza. Terei que facer un debuxo para que Josie o entenda. Xa está. Que boa idea tiveches. Acordaste de que compramos un curso a distancia de pintura ao óleo. Home, se aínda o estou pagando. Con aquel curso, triunfamos completamente. Como está quedando? ¡Voila! ¡Ya! Cres que vais a ir ben? Prepárate, velaí ven a nosa vítima. Hola, señorita, quere que lle pinte un retrato a un grande artista? Vaya, quen é? Hola, Josie. Osmar do 303. O mozo das maletas, sabes se cara o que é un pincel? Non sexa tímida, señorita. Osmar vai na converter nunha obra de arte famosa no mundo inteiro. Encantaralle. Adiante, mozo. Quero que me pintes como unha desas baguetes francesas. Ai, que noxo! Parece un anaco de pan reseso. É que é unha natureza morta. Ai, Ei, Osmar, que ben che quedou. Por que non me pintas a min tamén? Meu glute bendito, aínda imos morrer de fame. Non podedes apurar un pouco? Segundo os meus cálculos, tardaremos unha semana en comer algo. Para entón o cruceiro xa estará acabado. Só quedan as sobras. ei, velaí van o mozo das maletas. Por favor, non pode ser. Queres sentar con nós, mozo? Ei! Condenado cerebro de manteigaceda, mira o que fixeches. Boa idea, boa idea! Guerra de comida! Quen é o responsable de todo isto? É a vergonza dos que percorren o mar, mozo. Non quero que volvas poñer un pé nos cruceiros da empresa Emmental na túa vida. Sabía que ia acabar mal a cousa. Panadeiro todopoderoso, é un castigo por non volverlle a invitación ao señor Carpone. Estou notando unha brisa agradable. Ei, fixádevos, son o rei do mundo!
Son 10 pesos, señor. Eu só son un Osmar! Arredo do medio! Aparta! Non vexo por onde vou! Móvete! Oh, mi madriña! Ai, foi boa! Oh, que pasou? Un cubo Berg! Un que? Un cubo de xeo flotante! Ben, e non dixo que o barco era máis seguro que o Torranic? Oiches, o que non dixen foi que fose imposible facerlle un burato. O que pasa é que entendiches mal. Mira! Benny non dixo que fose imposible facerlle un burato. Stevie entendeu mal. Benny, non quererás dicir que ese é o único bote salvavidas. Non, muller, non. Pero o que pasa é que teño que coller este para ir buscar os outros que están no peirao da nosa empresa aló na casa. Non tardo nada. Non sei para que lle fixen caso, arrepíntome. Menos mal que polo menos o capitán non desertou. Mi madriña, quen nos vai salvar? Eu! O mozo das maletas. Non, Josi, Osmar do 303. Moldiño, non! Por fin fixeches algo de proveito diante de Xosi, Farelo. Es un heroe. Lucy, que dixeches que era? Estás ben, Osmar? Teño o lombo algo conxelado, pero fora diso, estou de maravilla. Ai, non penso volver de cruceiro. Un remo! O meu reino por un remo!